desculpas dende o Ateneo, porque a capacidade da sala é a que, lóxicamente, a normativa non é algo que de xeito voluntario faga o Ateneo, senón ben establecida polas normas da Fundación Abanca en función das medidas de seguridade. Por lo tanto, temos, por tanto, que pechar a sala e dar comenzo a esta nova sesión dos Luz do Ateneo. A sección de Sociedade Civil do Ateneo de Santiago quería homenaxear a nosa Constitución a raíz do 45 aniversario da súa aprobación, da aprobación que se fixo no 6 de decembro de 1978, cumplindo, por tanto, fai uns días, 45 anos. Lóxicamente, é para nós, como unha entidade cultural e ciudadana, casi unha obriga divulgar, cando menos, a nosa Constitución, cando menos unha vez ao ano. Este ano, lóxicamente, quixemos vencellar este acto conmemorativo da Constitución con o debate que se abriu na sociedade española en función das medidas de gracia impulsadas polo goberno español e que, efectivamente, convén clarexar e clarificar con todo o rigor dende o punto de vista xurídico e político. Para ello, por tanto, hemos convidado al profesor Camaño, a don Francisco Camaño, que é catedrático de Dereito Constitucional da Universidade da Coruña. Pero eu, sobre todo, quixera destacar da lectura de su currículum, su amplio currículum vitae, tres aspectos que me parecen esenciales e polos cales podemos pensar que se vai a abordar este tema con todo rigor e con todo fundamento. O primeiro deles é a sólida formación xurídica precisamente no ámbito constitucional do profesor Camaño. É licenciado en Dereito pola nosa universidade, doctor tamén pola Universidade de Santiago, donde foi profesor titular de Dereito Constitucional durante moitos anos, hasta que acadou a cátedra de Dereito Constitucional da Universidade de Valencia. A lo longo da súa vida estrictamente universitaria, publicou innumerables artigos e libros individuais e colectivos, dos que eu vou a destacar simplemente tres. O primeiro, o mandato parlamentario, premio das Cortes Xerais en 1992. O segundo, el control de constitucionalidade de disposiciones parlamentarias, 1994. E o terceiro, xurisdicción e procesos constitucionais, en 1997. En segundo lugar, quixera tamén suliñar a súa amplia experiencia no ámbito público, derivada do seu traballo como letrado do Tribunal Constitucional durante máis de 8 anos, o que posibilitou haber intervido en múltiples informes dos distintos procesos que se plantexan ante este tribunal e o coñecemento profundo de todo o entramado do propio Tribunal Constitucional. En terceiro lugar, quixera tamén suliñar a súa amplia experiencia pública nun longo período de tempo como primeiro secretario de Estado de Asuntos Constitucionais e logo como ministro de Xusticia, impulsando innumerables normas e leyes de tanta relevancia como pode ser a de violencia de xénero, por exemplo, ou a de dependencia, e aprobándose durante o seu mandato como ministro de 20 leis, entre outras están a de xurisdicción social, novas tecnoloxías, amén da súa implicación persoal na aprobación da Orde Europea de Protección de Vítimas. En definitiva, resulta difícil atopar unha personalidade
tan relevante perfil xurídico, de experiencia nos temas constitucionais e de pedagogía para poder hoxe abordar este importante tema que a sección de Sociedade Civil trae aquí ao Ateneo de Santiago. Sin máis, voulle dar a palabra ao profesor Camaño. Pois boas tardes a todas, a todos. Como ven, según escoitaba isto do currículum personal de un, constataba o vello que bon xa. E iso notarase, sen dúbida, porque o paso de tempo é implacable. Non? O tema é un tema de rabiosa actualidade. Isto da amnistía, que pasa, por que é constitucional, non é, que facemos con ela, é xusta, inxusta, etc., etc. E cada quen terá a súa posición. E eu pretendo respetar a posición de todos os presentes, a favor ou en contra. A miña intervención, sobre todo, o que quere facer é informar. Informar. Porque, claro, a desinformación corre máis que a choiva en Santiago. Eu acabo de vir da Coruña, non choveu en todo o día, pero cheguei aquí, pois así corre a desinformación sobre ese tema. Incluindo, para a miña sorpresa, moitos colegas meus. Quizá nesta inflamación colectiva na que vivimos, reinterpretamos a Constitución, non queremos escoitar o que di e intentemos darlle unha volta de torca en función da situación que estamos a vivir. Que a moitos afectalle, pero unha cousa é a preocupación ética, colectiva, democrática que poda ter unha persoa, unha cousa é o posicionamento político desa persona, sin duda todos eles respetables, e outra cousa é que forcemos o límite o que di a Constitución, intentamos facer da interpretación da nosa Constitución unha especie de oasis local para solventar os nosos problemas, non levantemos ollada, non veamos o que pasa noutros países, como está regulado isto, e porque parece que só en España hai leis de amnistía, parece que é a primeira da historia da humanidade, a que se acaba de aprobar, e como veremos, pois é algo bastante habitual en moitos lugares que se aprobe. Cando digo lugares, refirmo a estados democráticos e de dereito, tamén falaremos deso, donde existe, obviamente, o chamado dereito de gracia e as súas manifestacións. Comenzo, polo tanto, intentando explicar estas figuras e o que hai dentro do chamado dereito de gracia. Despois irei a ver o que di a Constitución española, a ver se é que non di nada, como din algúns, a ver se é que di algo, e como interpretamos ese algo que se di, e despois veremos progresivamente o que din algúns tribunales, sobre todo de defensa de dereitos humanos, porque parece que aquí é o máis importante, hai que dir que é contrario á igualdade, que é contrario á idea mesma de Estado de Dereito, de xustiza, isto das amnistías, ben, pois veremos que ten dito o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos ou a Corte Interamericana de Dereitos Humanos, a ver que ten dito cando se encontraron ante unha lei de amnistía. E se dixeron o que nos din agora que temos todos que decir. E o máis importante, ao final, quen ten que decidir o que é xusto nunha sociedade democrática? Quen é o que ten que decidir realmente o que é xusto? Os xuíces? Os cidadáns? Bueno, desto tamén teremos que falar, porque obviamente a amnistía é unha decisión do pobo español, aprobada polos seus representantes no Parlamento, por iso ten que ser unha lei. Por certo, unha lei que ainda non sabemos cal será o resultado final despois da súa tramitación. E unha lei que ten que ser aprobada pola maioría absoluta do Congreso e do Senado. Convén non olvidarse. Se esa lei se chega finalmente a aprobar, cousa que non sei, haberá sido aprobada polos representantes lexítimos, libremente e voluntariamente elexidos do pobo español, que son non a maioría, senón a maioría absoluta. Non vale ter máis síes que non, hai que ter 176 síes. Por lo tanto, que non falte ninguén ese día, que estén todos, e non lle chega nin o Partido Socialista nin o PNV por separado para aprobar isto. Eu creo que isto hai que telo presente. Quen decide nunha amnistía, gústenos esta ou non nos guste, insisto, isto é persoal, se despois sale eso xa falaremos, pero en principio quen a decide é o conxunto do pobo español a través dos seus representantes legitimamente elexidos. Esa é a diferencia con un indulto, que é un acto dun goberno. Por esos actos de indulto dos gobernos son susceptibles de ser controlados polos xuíces.
porque é un acto que non é unha lei. Vale? E isto hai que telo presente. Pero imos comenzar por este chamado dereito de gracia. Por que ese nome? Porque era unha potestade dos reis, históricamente, dende sempre. Bueno, e antes, non? Recordades todos o xuicio a Jesucristo, ahora que estamos no Nadal, pois, na época contraria, verdad? Donde se pedía o indulto, pero indultaron ao compañeiro de cruz, pero non a él. Por lo tanto, o povo naquel momento preferiu ao ladrón e non indultar o Mesías. Iso foi unha decisión popular. Acertada ou non, foi a decisión popular naquel momento. Para nós foi unha decisión profundamente equivocada, pero probablemente sin eso non habría historia do cristianismo. Por lo tanto, non olvidemos que na situación, nesa escena da crucifixión, xa había a posibilidade de indultar. Só que non indultaron a Jesucristo naquel momento, senón o ladrón que despois ten unha historia paralela bastante interesante. Por lo tanto, isto do dereito de gracia ven de antigo. E por qué? Porque unha cousa é a xustiza que está nas leis e outra cousa é a xustiza que, aplicada a lei a determinadas circunstancias, se produce ou non se produce. E, por lo tanto, esa é unha sensación a pel da ciudadanía. A xente pode considerar que esa sentencia está fundada en todos os libros, en todos os textos e tal, pero que é injusta. E ás veces hai que facer acomodar a idea da xustiza formal, a que está nos procedementos, a que resolven os xuíces, a que está nas leis, ca idea da xustiza unha vez aplicada na realidade. E por iso, calquer forma de organización política necesitou sempre desto que se chama dereito de gracia. A posibilidade de correxir excesos, erros, na aplicación da lei, ou das leixes, en determinado momento. A posibilidade incluso de satisfacer intereses cidadáns. A posibilidade de reconciliar en determinado momento da historia povos enfrentados, como fixemos nós, ca lei da amnistía, un só pobo, pero viñendo do franquismo e dunha guerra civil, ca lei de 1977. Donde falamos de concordia, pero nesa concordia pechamos os ollos a criminales do réxime franquista e non pasou nada, porque decidimos que queríamos empezar a vivir de outro xeito todos xuntos. E esa non é unha decisión basada en ningún código, en ningunha lei. Esa é unha decisión profundamente política e profundamente democrática. Como se decidíramos acabar unha guerra civil, como ten pasado en Sudamérica, en algúns lugares, facendo unha lei de amnistía, que é un elemento de convivencia final. Por lo tanto, ese dereito de gracia, que en principio tiña quen mandaba, foi pasando aos reis, e nós, en España, ese poder se exercía, obviamente, de maneira absolutamente arbitraria. O rei daba indultos a quen lle petaba, facía amnistías a través, o Parlamento, por chamarlle de algún xeito, facía leyes que el controlaba tamén, porque eran estados absolutos, e perdoaba a quen lle interesaba perdoar, e así o fixemos ao longo da historia de España, onde temos multitude de exemplos. Insisto, era un poder tan forte que en España tivemos que aproveitar a non ter rei para aprobar a lei que regula, mesmo hoxe, a amnistía en España. É dicir, cando Amadeo de Saboya fuxe xa cansado de todos nós, e di que aí vos queda a corona, nese momento aproveitamos para facer a lei da amnistía, porque non hai rei, e con moito sentido empezouse a pensar, algunhas condicións haberá que poñer a isto do dereito de gracia, e algúns límites tamén. E por iso se aprobou a lei da amnistía de 1870, que é a que sigue en vigor no día de hoxe en España. O que pasa, a amnistía realmente é unha lei do dereito de gracia, pero non contempla como tal a amnistía, só regula os indultos que dá o goberno. Por que? Porque estamos nunha sociedade onde o Parlamento non xoga a actividade democrática que ten hoxe, polo tanto non facía falta ter unha amnistía, bastaba con indultos xerais que cumplían o mismo efecto que, por certo, proíbe hoxe a Constitución española. Vale? Por lo tanto, ese era o panorama no que estábamos. Esta lei de 1870 regula unha das figuras do dereito de gracia, que é o indulta. E, entre outras cosas, di o goberno pode indultar, sí,
pero ten que ter un informe do tribunal que editou a sentencia, ten que ter un informe da Fiscalía, ten que ter un informe das víctimas do delito, vale? E se algún desos informes non é favorable, entón xa non pode indultar nunca totalmente, só pode dar un indulto parcial, que, por certo, é o que pasa no 90% ou 90 e tantos por cento dos indultos que un goberno dá en España. Vale? En contra do que a menudo se di, normalmente os indultos pois é rebaixar, son parciales, e, polo tanto, a unha persona que ten boa conducta e leva en prisión 14 anos, normalmente os propios servicios de atención psicolóxica, de atención das prisións, recomendan ao goberno que, por favor, lle den un indulto pois de 3 anos, para que, en vez de ter que cumplir 20, teña un horizonte de que aos 16 pode salir da cadea, porque está nun estado psicolóxico moi longo despois de tanto tempo en prisión, ten problemas depresivos, ten tal, e, polo tanto, esa alegría emocional de que lle van a rebaixar algo a pena e que pode salir antes, axulla a tirar hasta o final nos períodos de longa condena. Outras veces son outro tipo de razóns, pero basicamente a gran maioría dos indultos en contra do que a xente pensa, e eu aquí sí, como ministro de Xustiza, tiven que levar moitos ao Consello de Ministros, tampouco tantos porque non se levan tantos, a gran maioría son para correxir situacións donde os propios xuíces a veces a piden na sentencia. Condenan unha persona a tantos anos e despois din sería conveniente que se solicitase un indulto para tal. Por qué? Porque o mellor esa persona é un rapaz que ten 19 anos, que entrou nun pub ou nunha discoteca, que un colega lle dou unha pastilla de éxtasis ou algún tipo de droga, que el non a quere consumir, este caso é certo, que vos estou contando, e, polo tanto, di, pois vou vendela e me tomo os Cuba Libres, con tan mala suerte que lle vai a vender a un da policía de la Brigada de Estupefacientes. Claro, esa mala suerte supón tráfico de droga en lugar público. En lugar público. 2 anos e 6 meses de prisión, que é o mínimo que se establece no caso de tráfico público. Claro, 2 anos e 6 meses de prisión a unha persoa de 19 anos. Ahora metes o xuicio polo medio. Cando saiu a sentencia, era médico, estaba traballando e tiña unha filla. E agora lle dis, agora ingresas. 2 anos e 6 meses por aquelo que fixeches. Claro, para iso está o indulto. En circunstancias deste tipo, o indulto que fai é dicir, perdonámoslle 6 meses, quédalle unha pena de 2, pero con 2 non entra en prisión. E este home sigue traballando, sigue atendendo a súa familia. Este é a realidade dos indultos en España. Non estes que salen de vez en cando, claro, na prensa, que din, que lle deron un indulto a tal. Probablemente sempre hai errores. Vale? E incluso hai indultos que non se deberan, na miña opinión, dar, en supostos de corrupción, sobre todo cando son políticos, en fin, eu creo que hai cousas donde un goberno debe borrar que eso é posible dentro do indulto, pero por decencia democrática, máis que outra cousa, ¿no? Pero fora deso, a gran situación é esa. A segunda medida de gracia, inda que non lle chamamos así, bueno, o indulto está en mans do Poder Executivo, vale? Aquí e nos outros países a única diferencia é que onde hai un sistema presidencialista é o presidente, como en Estados Unidos, que ten a potestad directa de indultar, donde non hai un sistema presidencialista, pois é o goberno que ten a capacidade de dar un indulto. Hai outra medida de gracia, no fondo, que non se chama, nos pasa moi desapercibida nestes debates públicos, que son o que se chaman remedios en xustiza. En concreto, técnicamente o que se coñece como revisión penal. Claro, se falamos do Estado de Dereito e que o Estado de Dereito é o que din os xuíces e que unha vez que falaron os xuíces eso non se pode tocar, que facemos con todos aqueles casos onde os xuíces condenaron a alguén e se demostra 3 anos despois que non foi el, porque apareceron novas probas que foi outra persoa? Que decimos nese caso? Estado de Dereito? Ou decimos, home, haberá que revisar o que dixe o Poder Xudicial, habrá que rachar a palabra do Poder Xudicial nesa sentenza e ditar outra que faga xustiza de verdad. Porque agora sí xa nos consta que non foi esta persoa, porque hai un análisis de ADN, porque hai novos testigos, porque hai tal, e sabemos que aquela sentencia pretendidamente xusta, feita con arreglo a dereito, nun proceso con todas as garantías, cos abogados, co tal, ao final, a pesar de todo eso,
é profundamente injusta, porque esa persoa que está na cadea é inocente. Frente a eso, como non se pode dictar outra sentencia por riba da última, creouse este remedio en xustiza que se chama técnicamente recurso de revisión, inda que é un erro, que o que pretende é rescindir a cousa xuzgada, rachar polo tanto o que teñen dito os xuíces, para poder facer xustiza nestes casos. Este é unha especie de dereito de gracia en mans do Poder Xudicial, que son os que aprecian por si mesmos se procede ou non rescindir, romper a sentencia anterior. E algo que se fai a menudo. Ainda que parezca que non, hai erros xudiciales, hai veces que se aprecia que efectivamente esta persoa foi condenada, pero agora aparecen probas que demostra que non debiu de serlo, e, polo tanto, os indicios que tiñamos apuntaban nunha dirección, pero era claramente non pudo ser ela, polo tanto, habrá que romper a sentencia primeira e facer unha resolución dicindo que esta persona é inocente. E haberá tamén que indemnizarlle, por suposto, o tempo que pasou inxustamente en cadea. Isto parecenos a todo razonable. E isto é romper a idea do Estado de Dereito, do que tanto se fala cando está o tema da amnistía, non? A amnistía é contrario ao Estado de Dereito, sí, tamén é o indulto, tamén é o recurso de revisión. Claro, porque o recurso de revisión só se presenta ante o Tribunal Supremo, que é quen dixo a última palabra. Claro, e o Tribunal Supremo revisa sentencias con naturalidade, porque saben perfectamente que a exactitude do dereito na aplicación práctica todos somos humanos e podemos cometer erros. Temos, por tanto, tres modalidades de dereito de gracia, cada unha en man dun dos poderes do Estado. O indulto está en manos do Poder Executivo, é o goberno quen exerce o perdón. A revisión está en mans do Poder Xudicial, e nos queda a amnistía, que está en mans do Poder Legislativo, porque é o máis forte de todos. E, polo tanto, por que o legislativo? Porque son os representantes elegidos polo povo. Este é o esquema, e este esquema está en todas as democracias do mundo, as que nos podemos homologar. É dicir, estados de dereito, de base democrática, todos teñen estas tres solucións, cada unha no respondiente poder do Estado. O que pasa é que neste debate hai algún poder do Estado, están pensando claramente no judicial, que pensa que estes problemas son dos outros, que se olvidan de que teñen a revisión, que se olvidan de que eles tamén poden facer o mesmo que fai o goberno con un indulto ou que fai o Parlamento con unha amnistía, solo que dentro do sistema do propio Poder Xudicial, claro. Pero esa é unha excepción tamén ao Estado de Dereito. Estas tres figuras deberían levarnos agora a ver que é o que di a nosa Constitución, que é o que di. Está regulado isto na nosa Constitución? Non está regulado na nosa Constitución como non está na maioría das outras? Por que? A que se debe? Pois ben, a Constitución española fai referencia ao dereito de gracia en tres ocasións. A primeira, no artigo 62, letra F, cando di que corresponde al rei, lembro aquí que estamos nunha monarquía parlamentaria, por tanto, o rei só firma. Realmente corresponde a outros poderes do Estado, que son os que toman a decisión. Polo mismo que di, o rei é o xefe supremo das Forzas Armadas. Non, mire, o xefe supremo das Forzas Armadas é o ministro ou a ministra de Defensa. Ese é nun Estado democrático. O que pasa é que, simboliza ese efecto. Unha cousa é simbolizar co mismo que firma as leis. Se a lei da amnistía final se aproba, que vai acabar firmando é Felipe II. Non quere decir... Perdón, segundo, Dios mío. Sí que estou bon. Xa se ve a miña inercia monárquica. Felipe VI. Pois será Felipe VI. Quere decir isto que Felipe VI está a favor da amnistía? Non, sencillamente non o sei, pero está cumplindo unha obrigación constitucional que forma parte do seu cargo. Pois estas son as funcións. Pois ben, di o artigo 62F, ejercer el derecho de gracia con arreglo a la ley, que non podrá autorizar indultos generales. E aquí ven a primeira modalidade. É claro que a Constitución recoñece o dereito de gracia, porque di, pode ejercelo o rei, e obviamente son os outros poderes, e o rei firma, pero hai unha cousa que non é constitucional, e é que a lei autorice
ao goberno a dar indultos generales. Pero unha cousa é que a Constitución impida ao Parlamento autorizar a un goberno para que dé indultos generales e outra cousa é prohibir a amnistía. Claro, é dicir, o goberno dá indultos, teñen que ser particulares ou individuales. A Constitución non permite, porque, se recordades, di ejercer el derecho de gracia con arreglo a la lei. Pois esa lei non pode autorizar ao goberno dar indultos generales, porque senón sería unha lei inconstitucional. Os indultos xerais non caben no dereito de gracia, pero os indultos xerais non son, nin teñen nada que ver ca amnistía. Primeiro elemento de confusión que se está utilizando, non? De cotío. Non cabe amnistía porque a Constitución proíbe os indultos xerais. Non, un indulto xerai non é unha lei, é un acto do goberno que esa mañán levántase espléndido e di, pois todos os que teñan cometido un delito de roubo entre o día tal e o día tal serán, a pena de privativa de libertad será suprimida. Iso é o que non pode ser. O goberno pode suprimirse a pena privativa de libertad a unha persoa que roubou en determinado caso, por exemplo, a nai que ten que roubar porque non ten que levarlle de comer aos seus fillos na casa. E ten que ser condenada porque cometiu un delito, entrou nun lugar pechado, rompeu de noite o cristal, entrou nun tal, levou comida valorada en X, superou os 400 euros do delito de hurto e, polo tanto, cometeu un roubo. E ten a pena que está no Código Penal. E, bueno, unha cousa é dicir, home, neste caso vamos a indultala porque o fixo por estas razóns, probablemente o tribunal xa o pida, ou dictar a sentencia, que se indulte, iso é unha cousa. E outra cousa, esos son os indultos que permiten individualmente a nosa Constitución. Non permite indultar ao colectivo de que nos roubaron comida e tal, entre o día tal e o día tal. Eso non é posible. De acordo? Pero a idea de indulto xeral non ten nada que ver ca idea de amnistía. Ben, segunda lugar onde aparece, e este é o máis importante, desde o meu punto de vista, isto do dereito de gracia. O artigo 87.3 da Constitución. Neste artigo se di quen ten a capacidade de promover unha lei. Entón, poden facer unha lei, máis ou menos, o goberno, proxecto de lei, pode a facer o Congreso ou pode a facer o Senado, proposicións de lei, e mesmo poden presentar unha iniciativa de lei representantes do Parlamento dunha comunidade autónoma. Todos estes poden iniciar unha lei. E por último di, neste apartado 3, e tamén pode iniciarse unha lei por iniciativa legislativa popular. E entón engade, salvo no relativo ao dereito de gracia. Tamén di que non pode ser en materia tributaria, evidentemente o que quería o Constituinte é que non se utilizara a iniciativa legislativa popular para temas demagóxicos. Se nós permitimos a iniciativa legislativa popular en materia tributaria, estamos pedindo baixada de impostos todos. Eu son o primeiro en firmar cada día, non? Lógico. Entón, hai materias que, no, vamos a excluílas da iniciativa legislativa popular. E unha das que excluye é o dereito de gracia. Pois ben, se a única figura que ten que ver co dereito de gracia e que ten forma de lei é a amnistía, e só se proíbe só se proíbe na vertiente de iniciativa legislativa popular, o que está dicindo claramente a Constitución é que todas as outras iniciativas, é dicir, cando non é iniciativa legislativa popular, as que presenta o goberno, a que presenta calquera dos grupos parlamentarios no Congreso ou no Senado, esas iniciativas permiten perfectamente unha amnistía. Porque só proíbe a iniciativa legislativa popular é a que lle proíbe tramitar unha amnistía. Pero o resto non. É verdad que non utiliza a palabra amnistía, pero é evidente o que nos está a decir. E, polo tanto, para o Constituyente de 1978 é ben claro que a amnistía é perfectamente constitucional, é perfectamente utilizable, o que non se pode é iniciar a través da iniciativa legislativa popular, pero fora desa prohibición pódense regular as demais. E o último artigo, que tamén ten un debate dentro moi interesante, pero vámoslo deixar para outra ocasión, é o 102.3, que di que la prerrogativa de gracia no será aplicable al presidente y demás miembros del gobierno.
parece razoable, non? Que o goberno non se indulta a si mesmo. Parece, claro, ele é o que dá indulto e di, nada, ahora nos indultamos todos, vamos a atrapallar por aquí o que podamos, que despois no último Consello de Ministros indultámonos a nós mesmos, evidentemente non. Aquí hai moitos problemas de fondo. Tamén, pero se os delitos se cometera antes de ser membro do goberno, pero se sabe a sentencia cando eres membro do goberno, que pasa agora? Bueno, aquí temos xa un debate, os xuristas, uns pensan unha cousa, outros outra, pero, en fin, estas son as tres referencias ao dereito de gracia que hai na Constitución de 1978. Conclusión, non é certo que a Constitución non diga nada. É certo que a Constitución non utiliza a palabra amnistía, porque utiliza dereito de gracia todo o tempo, e incluye todas as figuras do dereito de gracia na forma en que se expresa. En segundo lugar, é evidente que a Constitución proíbe os indultos xerais e a Constitución proíbe a iniciativa legislativa para plantexar unha lei de amnistía. Pero fora deso, o contrario, máis ben parece que está recoñecendo todo o demais. Recentemente tive unha ocasión de ver unha interpretación as resultas destes artigos dunha colega de Teresa Freixes de Dereito Constitucional, donde fai, na miña opinión, unha pequena trampa hermenéutica, vámoslo deixar aí. E di, claro, é que os poderes públicos só poden facer o que a lei lles permite. Os suxetos privados podemos facer todo aquilo que nos dé a gana mentras non este prohibido. Pero os suxetos públicos só poden facer o que a lei lle autoriza. E como a Constitución non di expresamente que se pode aprobar unha lei de amnistía, hai que entender que entón non o poden facer. Este argumento ten, como dicía antes, ten un pequeniño fallo, que non é que os suxetos públicos só podan facer o que a lei lles autoriza. Os suxetos administrativos, que non é o mismo que suxetos públicos, só poden facer o que a lei lles autoriza, é o que se chama vinculación positiva á administración. Pero os suxetos políticos, obviamente, como é o goberno, como é o Congreso dos Diputados, non só poden facer, non teñen por que facer o que a lei lles autorice, porque senón, entre outras cousas, nunca poderían cambiar a Constitución ou facer outras leyes. Claro, se están suxetos á lei que acaban de aprobar, non a poderían modificar nunca. Os suxetos políticos son nesto como os privados, poden facer todo aquilo que non este prohibido, porque senón non avanzaríamos nunca. Non habría leyes que cambian as cousas, porque estarían vinculados polas leyes do pasado. Por lo tanto, o argumento, con todos os respetos a miña colega, non se sostén moi ben. Seguinte argumento, que escoitaríades tamén constantemente, é que unha lei de amnistía, unha amnistía afecta a independencia xudicial e a reserva de xurisdicción. Bueno, vamos a ver estes dois conceptos, cada un polo seu lado. Reserva de xurisdicción, que quere decir? Pois que a función de xudgar e executar os xudgados só poden facer os xuíces. Estou absolutamente de acordo. Xulgar e executar o xulgado só o poden facer os xuíces, pero que os xuíces non aproban unha lei de amnistía. É dicir, técnicamente non ten nada que ver. Os xuíces, ao contrario, hai un conflito, hai un procedimento xudicial e os xuíces resolven aplicando a lei. Esa é a función nun Estado de Dereito, non? Suxetos ao imperio da lei. É que parece que o Estado de Dereito é o Estado dos xuíces, non? O Estado de Dereito é o Estado da lei. A que están vinculados os xuíces tamén. Todos. Pois a amnistía é unha lei. E isto é importante a diferencia. É unha lei. Gustaralle máis ou gustaralle menos, pero é unha lei que aproba o Parlamento. E cando aproba non está xulgando a ninguén, está facendo unha lei. Non ter claro isto, porque xogan ca confusión, é caer sempre no erro. Non ten nada que ver aprobar unha lei con celebrar un xuízo. É que eu os condenei e ora os van a deixar libres. Vale, ti os condenastes nun xuízo e ora o legislador vai tomar unha decisión que pode non gustarche nada, a min ao mellor tampouco como cidadán. Pero iso non quere decir
que esa lei sexa de principio, xa de partida, sin coñecela, inconstitucional, contrario ao Estado de Dereito, a reserva de xurisdicción. Mire, cando o Parlamento aproba unha lei de amnistía, se a que chega a aprobar, a que temos, non está xulgando a ninguén. Aí non hai abogados, non hai procuradores, non hai proba. Iso non ten nada que ver co que fai o xuiz. Están legislando. Punto. Polo tanto, de reserva de xurisdicción, nada. Independencia. A independencia xudicial, que en España está sobredimensionada hasta extremos increíbles, algún día habría que dedicarlle unha sesión a isto que chaman independencia xudicial, que basicamente que unha casta de sacerdotes chamados xuíces controlan todo o dereito deste país. E xa vai sendo hora de que isto acougue e encontre o seu debido acomodo. Pero, dito isto, claro, porque isto de eu aplico a lei, sí, pero como aplicas como che dá a gana, os cidadáns temos un problema. E temos un problema moi serio. Pero, en todo caso, unha lei de amnistía non che dá instrucción ninguna. Non che ordena que fagas algo. Non che di que dictes unha sentencia favorable ou non favorable. Sencillamente é unha lei. E como tal lei, aprobada polos representantes de cidadáns, ti, xuiz, estás obligado a aplicala. Esa é a verdade das cousas. Outra cousa que non queras, que non che guste. Bueno, pero habrá moitos xuiz católicos que non lle guste inda mesmo hoxe a lei do aborto, haberá moitos xuices de calqueira ideoloxía, porque todos viven no planeta Terra, claro, que non estén de acordo cos alquileres ou coa regulación do dereito á vivenda, en fin, haberá de todo. Pero iso non é causa nin xustificación para que non apliques o que di a lei. Porque a xustiza non a distí. A establecen nas súas pautas principales nunha democracia os cidadáns a través dos seus representantes facendo as leis. E ti colles a lei e aplicas o caso. Non a inventas, nin a cambias, nin podes facer tal. Esta mesma idea nos leva a outro dos argumentos que estou seguro que escoitastes, e que é contrario ao dereito á igualdade, o dereito fundamental do artigo 14. Vamos poñer un exemplo para que vexades o manexable que é este argumento. Si a min o xulgado número 1 de Santiago de Compostela, nun proceso de despido, supoñamos, recoñéceme unha indemnización de 150.000 euros porque considera que fui improcedente, e a un compañeiro ou compañeira na mesma situación, idéntica, da mesma empresa, desempeñando o mesmo traballo e posto de traballo, tocoulle no xulgado número 2, e o xuiz ou a xuiza do xulgado número 2 decide que non hai nada que pagar porque o despido era procedente, eu non podo decir que son un tratamento desigual cara a esa persona que está afectada. Eu non podo ir a ningún lado e decir, mire, paréceme profundamente injusto que sendo as situacións absolutamente iguales e o dereito a aplicar absolutamente o mesmo, a meu compañeiro lle den 150.000 euros e a min cero. A min isto pareceme que vai en contra do sentido máis lóxico de calqueira idea de igualdade. Sabedes cal é o argumento do Tribunal Constitucional para dicir ese xuizo non vale? O argumento é que ti só podes comparar as sentencias dun xuiz con el mismo, pero non podes comparar a un xuiz co outro, porque hai unha cousa que se chama independencia xudicial. Pois xa vai ben servida a cousa, vale? Claro, como cada xuiz é independente, interpreta a lei no mesmo caso como que lle peta. E estes son os que din que afecta unha lei de amnistía a independencia xudicial. Dito de outra maneira, a independencia dos xuíces pode rachar o principio de igualdade. Pode ser unha excusa para que non podas facer ese xuicio, de comparar a sentencia de un ca sentencia de outro, inda que o asunto sexa igual e o dereito que aplica sexa igual. Por que? Porque cada xuiz é independente. E resulta agora que facer unha lei de amnistía afecta a independencia dos xuíces. Bueno, en fin, parece bastante claro. Entre outras cousas, porque lexislar sempre é diferenciar. Cando se aproba unha lei se está establecendo unha diferencia. Isto da igualdade universal non é que exista. O dereito á igualdade é o dereito a tratar igual o que é igual e distinto o que é distinto. Porque a uniformidade, a desigualdade, ten unha forma de desigualdade tamén. Tratar igual o que é distinto é unha forma de desigualdade profunda. E, polo tanto, haberá que tratar igual o que é igual e o que é distinto o que é distinto. É dicir, hai que saber xestionar a diferencia. Porque todos somos distintos.
polo tanto, os límites de xestión desa diferencia é no que está no que chamamos dereito á igualdade. Pois ben, temos evidentemente desigualdades todos os días. Nós diferenciamos entre xubilados que, por exemplo, non pagan o autobús, e a todos nos parece moi ben, pero claro, a mellor ese xubilado ou algúns deses xubilados teñen unha pensión que multiplica por 2 o que cobra un pai de familia que ten 2 fillos e 40 anos. Vale, pero facémoslo, son estándares que temos. No mesma administración pública, realizando a mesma función, hai xente que é funcionario e hai xente que é contratado laboral suxeto ao estatuto dos traballadores. Fan o mesmo, sí, pero temos unha diferencia, porque este ten unha oposición, porque... É dicir, as leis diferencian sempre. Pois, obviamente, unha lei de amnistía establece unha excepcionalidade, establece un tratamento diferente, sin dúbida. Outra cousa é ver hasta que punto pode establecerse ese tratamento diferente. Pero o argumento da igualdade non me vale. É dicir, non me vale decir que esta persona que cometeu o mesmo delito que esta, a esta deron ya amnistía e esta non, e isto é desigual. Claro, iso é o mesmo argumento da desigualdade, da igualdade na ilegalidade. Me explico. Iso é como eu vou a un xuiz e lle digo, mire, a min tratáronme desigualmente a Policía Local de Santiago, porque eu tiña o meu coche aparcado en doble fila, pero éramos 7. E só me multaron a min. Iso é unha injustiza. Iso é desigual, porque éramos 7 e só me multaron a min. Claro, o xuiz diráche con moita razón, pero usted estaba en doble fila. Pois xa está, estaba en doble fila, non? Porque senón o ladrón que escapa do banco fai o mismo, éramos 4 e só me collestedes a mí, tendesme que soltar porque é desigual. Non, mira, claro, ti roubaches ou non roubaches, pois pa dentro. Claro, a lei diferencia, polo tanto, se diferencia, hai que ver como diferencia, que é a xustificación dunha lei de amnistía, pero non por eso xa de principio ten que ser unha lei inconstitucional. O mellor non ten a debida xustificación. E, polo tanto, bueno, podemos discutirlo, pero de principio, así, non podemos negarnos a que poda haber unha lei de amnistía e, obviamente, o que fai unha lei de amnistía é borrar feitos que eran ilícitos. Penales algunhas veces, outros fiscales, outros de outra natureza. É dicir, borra a memoria como se non existira, que é a diferencia co indulto. Despois vémolo un pouco, non? sobre estas cuestións. Vale. Temos que o dereito de igualdade tampouco parece que sea un dos argumentos potentes para utilizar. E o certo é que a Constitución española, como acabamos de ver, di o que di. Estas interpretacións o único que pretenden é retorcer a lectura natural que un pode facer da Constitución. Cando un lee a Constitución chega a convicción, pero sin forzar nada, de que a amnistía ten sitio. Outra cousa é que amnistía. Vale? Ese é outro tema, pero a amnistía en principio ten sitio. E que, polo tanto, como ocorre no resto dos países do noso entorno, en Francia, en Italia, no Reino Unido, en Estados Unidos, a amnistía existe, se pode regular, está de acordo co que din as súas respectivas constitucións, e agora ven o outro tema, que é esta amnistía en particular, que problemas pode ter de constitucionalidade. Para ter máis claro isto, vou saltar un pouco a realidade nosa, que nos encerra moito, para falarmos, como vos decía, da proxección que ten esta relación entre dereitos fundamentais, como é a igualdade, como é o dereito ao Estado de Dereito, a un proceso con todas as garantías, etc., nos organismos internacionales de defensa dos dereitos fundamentais, que moitos deles tiveron que tratar con temas, sobre todo en Sudamérica, de leis de amnistía, non? Leis que o que facían era, pois eso, para poñer fin a unha dictadura, para poñer fin a unha situación conflictiva, pois daban unha amnistía. Lembrades todos a lei de punto final, por pensar en Argentina, pero podemos poñer moitas outras. A tese, en principio, de todos estes tribunales é que a amnistía non é contraria, por regla xeral, por principio, non é contraria ás declaracións de dereitos humanos, por regla xeral. E así empezou, sobre todo, voume centrar no Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. Unha das sentencias Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, unha das sentencias máis importantes é o caso de Jardin e outros contra Francia, é unha sentencia no ano 1991,
donde os recurrentes sostiñan que a lei de amnistía xeral, porque era unha amnistía de carácter xeral, como foi a española de 1977, o sea, de carácter xeral para todo o mundo, aprobada como consecuencia do proceso de descolonización de Nova Caledonia, vulneraba o artigo 2 do Convenio Europeo de Dereitos Humanos. O artigo 2 recoñece o dereito á vida e consideraban que vulneraba o dereito á vida porque esa lei puxera fin a unha serie de procesos que se estaban levando a cabo xudiciais, que non chegaron xa a finalizar como consecuencia da lei de amnistía, nos que se imputaba a varias personas o asesinato de varios gendarmes franceses. E a lei era francesa, pero se impediu xulgar a determinadas persoas polo asesinato de policías franceses. Foron o Tribunal Europeo, e o Tribunal Europeo, neste caso, dixo que na ponderación necesaria entre os intereses das persoas e seus dereitos e os intereses do Estado, cando son intereses xerais, estamos nun proceso de descolonización e, polo tanto, de pacificación de toda esa zona de Nova Caledonia, di, sempre que haya unha excepcionalidade, sexa un tratamento excepcional, puntual, sempre que a finalidade da medida este xustificada e orientada á reconciliación nacional, esta expresión que utiliza a sentenza, a reconciliación do pobo, da xente, e esta ponderación entre os intereses do Estado e os dereitos dos individuos fai que non poda apreciarse unha absoluta incompatibilidade entre unha lei de amnistía e o Convenio Europeo de Dereitos Humanos. Podedes ir á sentencia e podedes comprobala. Esta foi a posición inicial. É certo que dende entón evolucionaron algo as cousas. E poderíamos ver moitas outras, pero en xeral, no resto das sentencias que veñen despois, sobre todo a raíz da sentencia McCann e outros contra o Reino Unido, aí, nesa sentencia, o Tribunal Europeo establece o que coñecemos xa os xuristas como obligación procesal. É dicir, dille aos Estados, vostede pode facer unha lei de amnistía, pero ten que cumplir ca obligación de investigar os asesinatos e os supostos de tortura. Dito con outras palabras, non pode dar unha lei de amnistía pola cual queden libre de todo, nin siquiera teñen antecedentes penales, asesinos ou torturadores. E empeza a sentar ese criterio. Pero non di unha lei de amnistía é contraria, non di. Algúnha lei de amnistía pode ser contraria a esta obligación que teñen os Estados de investigar en profundidade as torturas cando se denuncien ou de investigar o tal. Por lo tanto, se usted, claro, fai unha amnistía, se suprimen os xuizos, as investigacións, e iso é contrario a esta obligación. Este é, basicamente, o criterio que se veu mantindo e hasta a última das sentencias así importante, que é tamén contra o Estado francés, ou dá contra Francia, e que tiene que ver con la aplicación a una persona perteneciente a los servicios de información de Mauritania, que está siendo juzgada en los tribunales de justicia franceses y que alega que él fue amnistiado por una ley mauritana. E os tribunales franceses deciden non aplicar a lei de Mauritania, esa lei de amnistía. Vai ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos e o Tribunal Europeo di que vostede estaba sendo acusado de torturar, cando pertenecía aos servicios de información, de torturar a civiles. E, polo tanto, neste caso, non di que a lei de amnistía valise non, o Tribunal francés fixo ben non aplicando a lei de amnistía de Mauritania. Pero, como vedes, non hai unha afirmación, nin no Tribunal Europeo, nin tampouco na Comisión de Nacións de Dereitos Humanos de Nacións Unidas, nin na Corte Interamericana de Dereitos Humanos, que diga unha lei de amnistía por sí mesma, de principio, é contraria aos dereitos fundamentales, é contraria aos dereitos básicos das persoas. Non, as leis de amnistía existen, poden ter a súa justificación, pero o que non pode facer un Estado é, e esta é a doutrina última, quizá mañán pode haber outra, pero a día de hoxe esa, o que non pode facer un Estado é utilizar a amnistía para impedir a investigación
de asesinatos ou de tortura. Bueno, vos mesmos podemos preguntar, no caso do Procés, é unha lei de amnistía contra torturadores e asesinos? Deixo aí, esa reflexión xa a podedes facer, pero ese é o límite que ata agora ten establecido o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. E aparte, vou rematando xa, porque non quería alargarme, prefiro escoitarvos. Se queredes máis xurisprudencia do Tribunal Europeo que teña interés, ya facilito. A última sentencia é Margus contra Croacia, onde tampouco non cambia o criterio, e de feito o Tribunal, o anotei por aquí porque me parece moi interesante, chega a decir que incluso, leo literalmente, si aceptara que las amnistías son posibles en algunas circunstancias, cando se trata de, outra vez, asesinatos ou torturas, non sería posible. Claro, aquí hai un rebolo en todos os xuristas que se dedican ao dereito internacional e saber que quere decir con isto de incluso, claro, agora podemos estar discutindo horas, pero certo é que non cambiou en absoluto o seu criterio. Vale. E a pregunta final. Nunha sociedade democrática, como é a nosa, quen ten que ter a capacidade para xustar o dereito á realidade e, polo tanto, para facer xustiza, cando a realidade social reclama algo distinto como consecuencia dos casos concretos do que sae da mera aplicación automática dunha lei. E aquí a reflexión pode ser unha, que é unha gran parte do que crea xente na nosa, en España concretamente. Teñen que ser os xuíces, só eles o poden decidir. É unha opción. Eso non é un Estado de Dereito, eso é un Estado xurisdiccional. É un Estado en mans, completamente, do que digan os xuíces. E unha democracia non é eso. Por eso hai división de poderes. Unha democracia é un xogo de equilibrios. Hai cousas que deben decir os xuíces, que teñen que ver ca xustiza, pero hai cousas que teñen que ver ca xustiza material, que é do que estou a falar, que polo seu contido político non lle corresponde precisamente aos xuíces, senón que lle corresponde a outros poderes do Estado. Ese tipo de decisións puramente políticas, pero que teñen que ver con facer a xustiza material en determinado momento ou situación, corresponden, cando é indultos, ao goberno, e cando non son indultos, corresponde ao Parlamento. É dicir, ao pobo español a través dos seus representantes. Alguén está empeñado en facernos ver que isto xa non ten que ser así, que todo o que ten que ver con facer xustiza nunha sociedade democrática pasa necesariamente por un xulgado. E este é o problema principal co que estamos. Non necesariamente, nin ten por qué. O xuíz xa falou, xa dixo o que tiña que decir, xa cumpriu o seu cometido, pero mellor hai incomodidades como consecuencia do que ten dito. E iso é o que permite o indulto ou buscar solucións a través de figuras máis amplas como a amnistía. En todo caso, volvo a lembrar, a amnistía é unha lei, non é unha sentencia. É unha lei que os xuíces teñen que aplicar. Veremos como acaba esa lei, porque agora sabemos cal é o proxecto. Pero podríamos estar discutindo aquí a letra pequena desa lei e dicir, non, neste caso, este artigo do proxecto de lei de amnistía eu creo que non é constitucional porque, e seguramente encontraremos nesa letra pequena cousas que non nos parezcan ou que dudemos da súa constitucionalidade, pero o mellor é que esa letra pequena é enmendada e cambiada na tramitación parlamentaria. E, polo tanto, é adiantar un debate que o mellor non se chega nunca a dar. O que sí é importante saber é que esa lei vai ser aprobada pola maioría absoluta dos representantes do pobo español. Que non nos gusta a unha gran maioría de españoles? Está ben, pois xa sabemos a quen non temos que votar para a próxima vez, porque é unha decisión política, non é un xuicio como que fan os xuíces, é unha decisión política. E se non están de acordo, non o votarei máis a estes que aprobaron esta iniciativa. E xa está, cando veñan as próximas eleccións. Pero facer que isto teña que ver co dereito constitucional, a min preocúpame moito. Vos explico por qué. O outro día coincidí nunha conferencia con Juan Fernando López Aguilar, e con isto do que os dous somos de constitucional, catedráticos e ademais exministros. Juan decíame, estábamos falando do tema da amnistía e tal, e eu lle decía, pero que lle pasa aos nosos colegas, Juan, que todos están con que isto é inconstitucional e tal. E dicíame, é que están empeñados en chamarlle Constitución o que realmente é Puigdemont.
E tiña toda razón. Por que lle chamamos Constitución se é Puigdemont? O que non nos gusta, probablemente, é o personaxe o que pasa. Non nos guste a situación, pero non metamos a Constitución en leira. Por que? Porque estamos xenerando un dereito constitucional do enemigo que o que consigue é o seguinte. Se utilizamos a Constitución para o que non é, en lugar de ser un marco de libertades, convértese para unha parte da población nun chaleque de forza. En vez de ser unha norma para ter dereitos e ter libertades, convértese nun corsé. E entonces aqueles que leendo a Constitución din, pero penso que esta Constitución recoñece a figura da amnistía, outra cousa que non me guste esa amnistía. Obviamente, non ten por que gustarche. E incluso me podo opoñer a ela, pero está aquí. Se che din, non está, sabes? Pois dirás, pois esta Constitución o mellor non é a que eu pensaba que tiña. Sabes? É unha interpretación restrictiva, recortante da Constitución e, polo tanto, non ten moita razón de ser. Ao revés, ademais, produce un efecto de falta de adhesión. É dicir, a min gusta a Constitución que teño, ten amnistía, pero eu xa sei que esta amnistía non debe, na miña opinión, non debe de aprobarse nunca e ten consecuencias, pero non este se xurídicamente é ou xurídicamente non é. A xente ten que pensar, tomar decisións, e iso se chama facer política, con naturalidade, ou utilizar criterios éticos, cívicos, o que queira, pero non necesariamente xurídicos. E produce outro efecto, neste caso, máis perplexo todavía, que haxa unha gran maioría de persoas no País Vasco e en Cataluña que digan esta non é a miña Constitución. E a Constitución é unha norma de integración. Ese é o valor que ten. Permitir o acomodo de todos nós dentro dun proxecto común. Polo tanto, se estamos utilizándoa para excluir, e xa me está desentendendo, a persoas da Constitución, e empezamos a falar de constitucionalistas, non constitucionalistas, en fin, o único que estamos conseguindo, ao final, é deteriorar a Constitución mesma. A Constitución está aí e ten que estar por riba da política de cada día. Para iso está o Tribunal Constitucional, que é o garante, xa o dirá o que teña que decir destas cousas, e, mentras tanto, opinemos que non me gusta esta amnistía, perfecto, non me gusta nada, penso que nunca se... Perfecto. Eso se chama debate público, debate democrático, pero non metamos, por favor, a Constitución polo medio, porque non facemos ningún beneficio. Moitas gracias, espero non haberos cansado ca miñas verbas, e quedo a vosa disposición. Bueno, pois moitas gracias ao profesor Camaño pola súa extraordinaria disertación. Deixa o tema aberto para o debate, precisamente. E, en este sentido, pois, agora a palabra e as preguntas e as cuestións pois, son de todos os que estamos aquí. Adiante, pois, para aqueles que querades intervir. Quería facer unha pregunta, matización, que non é política, penso que a charla de usted foi xurídica, inda que inevitablemente en algún momento usted tamén falou da necesidade política para iniciar leis ou que sexa. Entón, unha pregunta sería que, sin discutirse, por suposto, que a capacidade legislativa está no pueblo, cuyo os representantes son as Cortes Xerais, unha maioría absoluta das Cortes Xerais está habilitada desde todos os puntos de vista, legalmente, legitimamente, para sacar adiante iniciativas legislativas. O que eu me pregunto, e ora falo desde o punto de vista ético, e penso que non hai nin xusticia, nin política sin ética, pregúntolle se é ético que esta lei de amnistía saia adelante gracias e necesariamente cos votos dos amnistiados. Cual é Junts? Entonces, igual que a Constitución limita o goberno ao autoindulto, en este caso, precisamente para evitar o autoindulto, neste caso, os beneficiados son os que facilitan e, inevitablemente, a aprobación da amnistía. Se considera usted se iso é
xusto porque a xusticia está por riba das votacións dos... Iso, de acordo. Excelente pregunta. Por eso decía que os debates aquí son éticos, son os debates que hai que facerse realmente, e non estar sobre se a Constitución di ou non di. E aquí depende, eu neste tema, confeso vos a realidade, a mí non é que me guste personalmente esta amnistía, o que considero é que non é inconstitucional, que é un tema contrario, distinto, non? Pero aquí a ponderación dos elementos éticos multiplícanse, en algún xeito. Por qué? Porque eu non estou na posición de que ten que gobernar, afortunadamente, non estou aí, e hai moitas preguntas que un se pode facer tamén de sentido ético, non? Un pode decir, temos avanzado nestes anos en dereitos, en libertades moito e tal. Bueno, eu para gobernar necesito unha alianza con determinados partidos que me exixen a súa vez para poder ser presidente do goberno, non nos engañemos, dar unha amnistía con estes contidos, este é o que hai, e teño isto nun lado da balanza, e no outro lado da balanza teño que a ultradereita poda estar gobernando España por primeira vez. E eu aí, pois esa é unha reflexión tamén de naturaleza política e ética que non podo facilmente puentear. Como non teño que tomar esa decisión, non me preocupa, pero tamén é unha decisión. É dicir, por lo tanto, na balanza dos elementos a ponderar, existen moitas cousas, de iso deberíamos estar a falar, por eso a túa pregunta a mí parece moi atinente. Como é posible que se dé unha amnistía para que se beneficien os mesmos que van a votala? Non? Por exemplo, esa é unha pregunta seria, interesante, que requeriría ponderar se iso, bueno, inda que sexa constitucional e convinte ou non. É verdad que a forza política que apoia, non sei se algúns dos deputados que están sentados ali van saber, non o sei, beneficiados directamente por esa amnistía. En principio, esa amnistía é para perto de 3.000 persoas, no que eu teño escoitado, que son xente, bueno, que está procesada por alterar o orden público, ten procesos por poñer unha urna, por manifestarse a favor da independencia de Cataluña, hai un pouco de todo. Hai un cúmulo de delitos pretendidos, diversos, que ainda teñen que ser xulgadas todas estas persoas, e non teñen por que ser necesariamente de Junts, me explico. Pero é verdad que Junts está implicada, e tamén, de algún xeito, Esquerra Republicana, neste tipo de decisións. Ao mesmo tempo, haberá que ponderar tamén se isto é bo para a reconciliación, para un novo estatus de relacións con Cataluña ou non. É dicir, aí hai unha serie de claves que eu obviamente non teño, só as teño como calquer outro cidadán, que haberá que ponderar, pero a min ese seríame o debate que me gustaría ter nunha sociedade democrática, non se é constitucional ou non a amnistía. E donche, polo tanto, a razón, e a pregunta é moi boa, claro, efectivamente. Bueno, muchas gracias por el análisis jurídico académico que hiciste. La verdad es que, en fin, a mí me has abierto los ojos desde esa perspectiva y me viene a la mente un poco la pregunta también, ¿por qué colegas tuyos muy cercanos y, vamos, que podemos leer en la prensa diaria no están tan de acuerdo como tú en ese análisis jurídico de tal? Porque, claro, eso también forma un poco parte del desconcierto que en un momento determinado podemos tener los ciudadanos, ¿no? Es decir, personas con un peso como el tuyo, que acabas de demostrar, y vamos, lo has demostrado en otros foros, no tienes por qué demostrarlo aquí, plantea esa situación y otros colegas tuyos también con una formación jurídica interesante e importante discrepan de ese análisis. ¿Cómo podemos deglutir los ciudadanos esa situación de la misma manera que lo deglutimos con los jueces? Se vos fixades, a primeira regla é que ningún deles utiliza un só dos argumentos, mezcla todos. Por eso eu fui separando, porque ningún deles ten sustancia. Por separado, ningún deles ten sustancia. O mezclar todo, Estado de Dereito, igualdade, reserva de xuiz, produce un efecto óptico de persuasión. Por qué? Porque saben que ningún deles por separado é un elemento serio, establecido, por sí mesmo, capaz de xustificar
a pretendida inconstitucionalidade da amnistía. Por iso fan unha especie de mezcla conxunta e utilizan argumentos, non iba a estar un pouco analizando que din todos os meus colegas ao respecto, pero hai tamén un pouco de todo. Hai quen está afirmando, e o di públicamente, que a amnistía como tal é constitucional, outra cousa é a letra pequena desta amnistía, pero son dous temas distintos. Iso ten que ver, na miña opinión, con unha certa involución que estamos vivindo en España. Unha involución que ten que ver cos nacionalismos de todo tipo, acrecentado o nacionalismo español por razóns obvias, co vos, con tal, e os chamados nacionalismos periféricos, os outros nacionalismos. E isto está xerando unha interpretación da Constitución que cada vez é máis excluinte do que di. E, de feito, as cousas que pasaban no ano, os que temos certa edad, nos anos 80 e tal, escoitar cousas en lenguas distintas, cantigas distintas, historias distintas, obras de teatro non sei que, todo isto vai desaparecendo. E vai desaparecendo non porque non nos gusta o teatro, porque vai unha especie de involución social sobre este tema que pouco a pouco se vai impoñendo. E hai, polo tanto, unha Constitución políticamente correcta. E o que non está na Constitución políticamente correcta, entonces non é un constitucionalista, no sentido xeral, de persoa vinculada a esa Constitución. Non, mire, eu son un fiel defensor da Constitución de 1978, que non estou de acordo é que a interpretación que agora, 45 anos despois, está vostede a facer da Constitución. Porque, claro, o Tribunal Constitucional foi o que derribou a Loapa no seu día. E dixo que isto do Estado das Comunidades Autónomas uniforme non era posible, era inconstitucional. Eso hoxe sería impensable. É dicir, unha gran parte da xurisprudencia do Tribunal Constitucional dos anos 80 e 90 é absolutamente impensable hoxe. E é impensable porque todos evolucionamos. E na evolución da sociedade española, dende a miña perspectiva, hai unha certa tendencia a polo que sexa, cansancio co tema dos nacionalismos, por todas as razóns que algún poda utilizar, e, claro, ese é un problema político. Pero ese problema político lévase á interpretación da Constitución, e volvemos ao de sempre. E o mellor nestas cousas é deixar a Constitución en paz, porque senón chegará un momento que non sexa de todos e a de todas. Yo me manifiesto radicalmente desde esa... Hay una cosa que se ha olvidado cuando hablamos de indultos. Nos ha explicado todo el recorrido que tiene que hacer una persona cuando solicita esa medida de gracia. Pero se ha olvidado de un requerimiento que se le pide para ser beneficiario de la medida de gracia, y es el arrepentimiento. Pues yo no me voy a meter en debates jurídicos, en la bomboleada, pero entendía que un asesino es indicado cuando comete
Sí, comienzo por esto último, por supuesto. Todos estamos vinculados, sujetos a las leyes, pero algunos tienen la capacidad de cambiarlas. Nosotros no. Para eso está el Parlamento. Esa es la gran diferencia entre un sujeto político y un sujeto administrativo, que era lo que intenté explicar. Estoy absolutamente de acuerdo. En cuanto al arrepentimiento, es muy dado en las sociedades católicas esta idea de que hay que arrepentirse, ¿no? Pero es absolutamente contraria a los elementos más básicos de los sistemas de reintegración social y de sistemas de política penitenciaria. Es decir, las personas cometen un delito, tienen que cumplir una pena y punto. El resto es si quiere arrepentirse públicamente o no, si quiere hacer tal, forma parte de su reinserción psicológica en la propia sociedad en la que está, pero no tiene mucho que ver con el derecho. La ley de indulto no exige el arrepentimiento de nadie, ¿vale? Ni de nada, ni de nada. Yo he cometido un delito, ha pasado esto, lo tengo que reconocer, eso sí, que lo he cometido, no puedo negarlo, y una vez que lo he cometido, bueno, si se dan circunstancias como las que hemos visto antes, en las que es posible otorgar un indulto, se otorga, y si no, no. Y esas circunstancias suelen ser esos desajustes entre la justicia, digamos, formal y la justicia material. De hecho, uno de los informes más importantes en indultos es el de las víctimas. Yo he visto muchísimos casos de víctimas diciendo que se le diese el indulto. Uno de los más crueles que recuerdo, porque era gallego, eran los padres de dos chicos, uno de 21 años y otro de 18, que iban en el coche juntos, de vuelta a casa de una fiesta, se estrellaron y el chico que iba acompañando al conductor de 18 años se muere. El conductor era su hermano, dio positivo en un test de alcoholemia. Fue condenado a 11 años de cárcel por el homicidio de su hermano. Imaginaros la situación de los padres. El argumento básicamente era: ya hemos perdido a un hijo, por favor, no nos obliguen a perder el otro cumpliendo 11 años de prisión. Para eso está el indulto. Para esas cosas que ocurren cada día en la realidad. Creemos que no, creemos que es una cosa de qué tal. No, esto pasa a diario. Y por tanto, hay veces que son los propios jueces, otras veces es la Fiscalía la que dice: por favor, una vez pasados X años, indúltele un tercio de la pena o indúltele tal para que esta persona no esté 11 años y pueda a los 6 o 7 estar en su casa, retomar su vida y olvidarse de todo esto, si es que es capaz alguna vez. Seguro que esta persona se arrepiente todos los días de lo que ha hecho, no tiene que decirlo, estoy convencido, pero nadie le va a pedir que formalmente lo ponga por escrito en un documento. Vale. Mire, Amaño, apelando a ese concepto de lectura natural de la Constitución que usted ha invocado, le hago una pregunta muy concreta. Sí. ¿Por qué no aparece el concepto amnistía en la Constitución? Porque, claro, resulta curioso que en una Constitución del año 78, teniendo el precedente del año 77 con una amnistía por delitos políticos, por temas políticos muy concretos y muy conocidos, pues no recoge el concepto. Tal vez a lo mejor porque los constituyentes, en el momento, creyeron que no era oportuno incluirlo expresamente por los posibles efectos que pudiera tener en el futuro. A lo mejor tal vez por reconocer ese principio que usted conoce, igual que yo, que dice que donde la ley dice, cuando la ley quiere dice, y de donde no quiere calla. Tal vez, en fin, es una duda que a mí se me presenta. Los argumentos que usted ha dado, en fin, pueden tener cierta validez, pero yo personalmente también discrepo de la oportunidad de este tipo de leyes. Porque una de las cosas que le importa al común de esta ley, al común, entre el cual me cuento, son los efectos materiales que pueda tener. Aparte, el valor formal, etcétera, etcétera, jurídico, que a algunos nos puede interesar, la afinidad del mundo jurídico, pero el común, vuelvo a decir, en el que me incluyo, lo que le interesa son las cuestiones materiales. Y unas de ellas son precisamente, por ejemplo, las de tipo fiscal. Las de tipo fiscal. Esa diferencia fiscal que, por ejemplo, se va a producir en beneficio de Cataluña respecto de otras comunidades, pues puede tener efectos muy importantes. ¿No se me oye? Sí, yo creo que he captado lo que quiere decir. No se te oye y te ruego que concretes un poco la pregunta para dar juego al tema. Creo que se ha entendido perfectamente, pero quisiera también un pequeño comentario, porque me parece francamente inaceptable
la forma en que usted se ha referido de alguna manera a los jueces. Creo que ha hecho entrando en un ambiente que se está extendiendo, yo creo, muy peligrosamente en España, criticando a los jueces. Yo quiero creer en la justicia. Quiero creer en la justicia. En fin, poco le puedo decir. El argumento que he expuesto, yo creo que no hay que insistir mucho en él. La Constitución nos dice que el derecho de gracia no se puede ejercer por iniciativa legislativa popular. La única figura del derecho de gracia que se puede ejercer a través de la ley se llama amnistía. El hecho de que no haya utilizado la palabra o no, en este caso, es absolutamente irrelevante, porque si no, ¿a qué se refiere? Tenemos un artículo en la Constitución que no sirve para nada. O sea, yo no puedo interpretar la Constitución diciendo aquí el legislador, el constituyente ha escrito esto, pero no sirve para nada. No, ha escrito esto porque lo ha escrito. Y ha dicho que no cabe la iniciativa legislativa popular en materia de derecho de gracia. No ha dicho no cabe la iniciativa legislativa, que no tendría mucho sentido, pero no ha dicho eso. Ha dicho lo que ha dicho. Y yo leo lo que dice la Constitución, nada más. Ahí le podemos aplicar después toda la interpretación que uno quiera y también toda la precomprensión que uno tenga. Pero yo creo que eso no hay que mezclarlo con el indulto, con la amnistía concreta de la que estamos hablando, en la que yo puedo tener una opinión parecida a la persona que antes, bueno, o suscribir algunas cosas que antes habló sobre que esto puede ser un problema de decencia democrática, bueno, en fin, yo ahí no discuto nada de eso, al contrario. Yo lo único que digo es que ese es el lugar, pero que no lo contaminemos con la Constitución. Afortunadamente nuestra Constitución es como la francesa en esto, como la del Reino Unido, como la de los Estados Unidos, como la de Alemania. Todas tienen la amnistía. O vamos a ser la única democracia. Sí, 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 y ha dado amnistías. Y ha dado amnistías. Ha dado amnistías. Bueno, ya está, no lo voy a discutir. Y la italiana también. Todos los estados democráticos tienen la figura de la amnistía. No, no, la tienen. Otra cosa es que nos guste cuando la administren, cómo la administren o no, pero la tienen. Ya está, no hay más que... Y algunas veces aparece escrita literalmente y otras se encaja, porque no está la palabra exacta, pero se encaja dentro de la configuración del derecho y de la prerrogativa de gracia que tiene su presidente, obviamente, en el caso de Alemania y el Parlamento. Y, perdona, solo para recordarle una amnistía alemana que fue como consecuencia de la unificación alemana, ¿vale? Se perdonaron, pues ahí tienes una amnistía de libro, hecha por la República Federal Alemana, pero en fin, no voy a seguir, y todos los procedimientos llevados contra antiguos comunistas, etcétera, etcétera, que fueron amnistiados automáticamente como consecuencia de la fusión de las dos Alemanias en una, y a mí me parece que hicieron muy bien, personalmente. Hola, no sé, ¿se me oye? Mira, es que yo creo que uno de los problemas, y está visto, que hay aquí, es que se está mezclando cosas que son análisis extrajurídicos con lo que es esta conferencia, que es una conferencia jurídica, entiendo. Entonces, desde ese punto de vista, yo había entendido que uno de los argumentos para defender que estaba dentro de la Constitución la amnistía es que la iniciativa popular se excluía, hablaba de que se excluía el derecho de gracia. Y claro, como estamos hablando de iniciativa legislativa y la única figura dentro del derecho de gracia que es la amnistía, pero claro, también habías dicho antes que hay un marco jurídico del indulto, que es una ley o sea, la iniciativa legislativa en materia de indultos también estaría incluida en esa... O sea, no. Yo sí que he oído, y eso es lo que quería preguntar, porque no, vale. La persona que acaba de hablar decía que se había excluido, y es verdad, yo también lo he leído, explícitamente se ha excluido la palabra amnistía de la Constitución. Yo tampoco veo nada que sea inconstitucional en la amnistía, pero quería saber por qué se excluyó expresamente esa palabra de la Constitución. Pues como tantos otros debates en la Constituyente. Estás reunido, tal, pues decimos lo mismo y quitamos la palabra. Pues es así de natural, no hay más. Pero se dice, el mensaje que está... Es decir, la Constitución no puede interpretarse solo con lo que pensaron los que la estaban haciendo. Ha pasado el tiempo, es una norma viva.
Cuando se escribió en la Constitución en el artículo 15, todos tienen derecho a la vida, se pone todos porque había un problema con el aborto terrible. Y entonces no se sabía qué hacer con el que va a nacer. Por eso se pone todos. Pero hoy cualquiera de nosotros entiende que todos se refiere a todos los que han nacido. Ese salto interpretativo no está escrito en el artículo 15. A eso nos dedicamos los constitucionalistas, a seguir esos procesos y a interpretarlos, ¿no? Este es un poco nuestro trabajo. Y en cuanto a esa duda que planteas, una cosa es la ley que regula el indulto y otra cosa es que la amnistía en sí misma es una ley. Cada amnistía es una ley. No hay una ley que regula las amnistías. Cada amnistía es una ley, es la voluntad del pueblo español. Pero entiendo que el indulto también estaría excluido de una ley que regulara el indulto, también estaría excluido. No, ¿por qué? No, es que no cabe, porque el indulto solo lo da el gobierno, es un acto administrativo. Claro, no podría tampoco habilitar a que el pueblo diese indultos. No, el pueblo solo puede, a través de sus representantes, en su caso, hacer una amnistía. Por cierto, una anécdota también, porque a veces es bueno recordar las cosas. Hubo en el año 2000 un ministro del gobierno Aznar, que se llama Acebes, todos lo conocemos, decidió dar en un solo día 1.402 indultos. Están prohibidos los indultos generales, pero él dio 1.402. El argumento, porque fue llamado al Parlamento para que explicase cómo era posible que en un solo día diese, multiplicase por 2 los indultos que normalmente se pueden dar en un año. El argumento que alegó fue que el Papa, con el cambio de milenio, había pedido a los estados que fuesen generosos con los condenados. Se olvidó decir que dentro de esos 1.402 iba el indulto de Gómez de Liaño, que era un juez condenado por prevaricación. De eso se olvidó. Y aprobó 1.402, todos juntos, para poder meter en el medio uno. Solo quería preguntarte, porque marca muy bien la conferencia, yo sí estoy a favor de la ley de amnistía, y he leído recientemente que el gobierno del Reino Unido ha promulgado una ley de amnistía para todos los delitos de sangre que se cometieron desde que se inició el proceso, todo el tema de IRA, hasta los acuerdos del Viernes Santo, donde se terminó con la lucha. Entonces, esta ley del Reino Unido, pregunto, ¿está sujeta a la ley europea, o sea, al Tribunal Europeo de Derechos Humanos? Sí. Porque son delitos de sangre, tanto de un lado como del otro. Y veremos qué dirá el Tribunal Europeo, lo tendrá difícil. Pero quiero decir que es un gobierno conservador, que es un gobierno conservador, sí. El gobierno de Sunak, que esto ya lo empezaron desde hace unos años y que se acaba de promulgar recientemente, y es una ley muy general que termina completamente con todos los delitos habidos durante toda esa etapa de terrorismo. Claro, es una decisión nuevamente política, de convivencia en el Reino Unido, entre dos comunidades que chocaron y además violentamente durante mucho tiempo, que se han pacificado y han tomado una decisión nuevamente política de establecer este sistema de la amnistía como una forma de hacer borrón y cuenta nueva, de replantearse mejor la vida futura, de olvidar el ayer y de tener una convivencia democrática distinta. El Reino Unido no pertenece a la Unión Europea, pero sí es miembro del Convenio Europeo de Derechos Humanos y, por tanto, si alguien lo recurriese ante el Tribunal de Estrasburgo, el Tribunal de Estrasburgo volvería nuevamente a razonar si eso está justificado, si es excepcional, si tal, pero en materia de delitos de sangre iba a aplicar, si sigue la doctrina que tiene hoy, la idea de usted no puede impedir la investigación. Lo cual no quiere decir nada, a lo mejor tienes que adaptar tu ley de amnistía para tener ciertos procedimientos judiciales abiertos y después si los condenan darle un indulto, que eso sí lo puedes hacer, pero no puedes tener la amnistía previa. Ahí estará el juego de las distintas modalidades del derecho de gracia, por eso estas dos modalidades están en manos del Parlamento y del gobierno inglés, precisamente por este tipo de cosas. E insisto, lo mismo que en la gran mayoría de los países del mundo. Renunciar en una sociedad democrática a tener remedios para hacer justicia cuando hace falta, digo justicia material, es renunciar a una herramienta imprescindible para la convivencia. E insisto, esto es completamente distinto de lo que yo pueda pensar
sobre este indulto del que estamos tratando hoy aquí y que sale. ¿Vale? Es completamente distinto. Mi opinión es la mía. Aquí estoy hablando sencillamente de lo que creo como jurista que dice nuestra Constitución. Nada más. Bueno, pues nada, vamos a dar por rematado esta sesión. Bueno, vamos a ver. Finalmente, voulle facer entrega en nome do Ateneo dun pequeno agasallo a Fran, que espero lle guste porque me parece que o ve casi todas as semanas.